Preguntas, ¿eh? Si queréis entender que vuestra nota va a mejorar si hacéis preguntas, pues lo podéis entender así. Pero bueno, no es por la nota, es por qué podemos sacar, ¿no? ¿Qué información podemos sacar? A alguien que le estamos pidiendo así una entrevista no tiene por qué ocurrírsele en el momento todos los datos, porque no es una conferencia. Entonces, en la medida que hagamos preguntas, ayudamos a... pues mira, ese aspecto es importante, ¿de acuerdo? O sea que, por favor, sentíos libres para preguntar. Bueno, cuando queráis. A ver, ¿qué preguntas os ocurriría sobre el barrio? ¿Cuántos años lleva para empezar, ¿no? Para una introducción así? Pregúntame cantos anos levo traballando no Instituto de Colla, te refires? Sí. Bueno, traballando levo moitos, casi tantos anos como Colla. Eu, en realidad, empecé a traballar nun instituto en Pontareas e cando aprobei as oposicións vime para aquí. E este é un detalle que me gustaría un pouco contar tamén, porque vos sabedes que Colla, no pasado, estou falando dos anos 1978-79, incluso os propios anos antes, en pleno franquismo e por na transición, tiña unha fama horrible, porque era un instituto que podíamos definir como moi revoltoso. Todo este instituto, non só en Galicia, pero incluso a nivel do Estado español, era coñecido porque tiña un alumnado que podíamos definir así como moi protestón. E entonces, naquele contexto, pois bueno, había moitos profesores que non querían escoller, por exemplo, Colla, porque decían que o alumnado que era moi perverso. Eu podo decir con orgullo, e ademais con moita satisfacción, que cando aprobei as oposicións tiña un número bastante bon e puden escoller calquera instituto de Vigo, dende o femenino, Santa Irene, o Colla, etc. E por voluntad propia escollín Colla, o chamado Colla 2, precisamente porque era un instituto que a min me chamaba moita atención, non por eu prestixio personal, sino porque os alumnos era un tipo de alumnado que coincidía bastante co que eu era mentre era estudiante universitario. Por tanto, eu escollín Colla a conciencia. E cando me preguntaban, tal, non, eu escollín Colla porque quixen. Hasta o punto Colla tiña tanta fama de instituto revoltoso, rebelde, podíamos decir incluso casi gamberro, que moitos profesores, a partir dos anos 80 e dos 90, cando chegaban aquí, dicían, no, es que tuve que escoger Colla, dicían moito, porque, e agora fala en castelá, porque moitos viñan o mellor de Sevilla ou de Madrid, tuve que escoger Colla, pero claro, es que Colla, tal, e eso era a frase que decían casi todos, pero non estou falando de un, de dous, estou falando a mellor de 20 profesores ao longo dos anos, e cando pasaba un ano, ou medio ano, e falabas con eles, eses profesores inmediatamente cambiaban de criterio, e dicían, joa, Colla tiña unha fama horrible, e resulta que o alumno de aquí, comparado cos que tuve eu en tal sitio, en Madrid ou en Barcelona, ou non sei quanto máis, non ten nada que ver. E entonces, a opinión que tiñan eles bastante manipulada, polos medios de comunicación posiblemente, tamén polo boca a boca, porque non todos os profesores son da miña forma de ver o mundo, pois cambiaba radicalmente. E entonces era unha opinión sempre moi positiva. E quedaban, salvo excepcións, porque sempre as hai, quedaban encantados, dicir, viña para aquí acojonado e resulta que agora estou en Colla encantado. Esa é un pouco a visión que tiña o instituto e, por tanto, vos tendes un pouco a sorte de estar estudiando no ano 2011 nun instituto que cambiou bastante. Eu non sei se para ben ou para mal, supoño que desde a vosa perspectiva para ben, desde a miña non tanto. Pois tendes a sorte de estar nun instituto que evolucionou positiva ou negativamente, depende un pouco das visións. Penso que vos respostei un pouco as preguntas e me entendestes, ou non? Están mirando todos así acojonados, como dicindo, que dices este animal? Bueno, eu son animal, pero intento explicar algo que, desde o punto de vista, digamos, da cidade, eu penso que é positivo para o instituto. Tedes algunha experiencia en casa de que vos dixeran, este instituto antes, cuidado que... Sí. ¿Por qué piensas que cambió para...? Sí, para bien ou para mal. No, a ver se me entendedes. Cando se fala de algo, de para ben ou para mal, eu tiño un concepto do ensino que, ao mellor, difire do que pode ter outros profesores, o cual non quer decir que sea positivo ou negativo. Cando digo que cambiou para ben e para mal, depende das ópticas, é que, por exemplo, eu tuve nos anos 80 e 90, a maioría do alumnado era alumnos que, sobre todo, falaban moito en clase. Falar non no sentido de falar... Non, que participaban moito en clase, eran moi participativos, e, por tanto, ao ser moi participativos, se aprendía moito.
Entón, da miña perspectiva, hoxe en día, posiblemente, os medios, os novos métodos que vos tendes de información, etc., esta merda dos TICs, ordenadores e tal, pois provocou unha actitud moito máis pasiva nos vosos cocos. E entón, o voso coco está moi pouco traballado no sentido que é moi pouco crítico. E entón, perdestes posiblemente algo que para min é negativo, está a idea da ironía. Para vos todo é moi lineal. Lineal quere decir que isto é blanco ou é negro, pero non sodes capaces de, digo en xeral, de ver matices dentro das cousas. Entón, ese aspecto de ver matices xorde un traballo continuo, diario, de ir criticando, de enfrentarse con textos distintos, con profesores distintos, con visións do mundo distintas, etc. E iso foise perdendo. Eu non digo que sea bo nin que sea malo, posiblemente a mellor é cuestión de edade, eu son moito máis vello que vos, e entón eso a mellor conduce a que a miña visión sea un pouco, digamos, negativa. Pero, sintetizando, penso que a gran maioría do alumnado, estou falando dos anos 80, xa nos 90 empezou a perder un pouco, era bastante máis crítico que vos. Crítico no sentido positivo da palabra. Crítico, pois eso, de enfrentarse ao mellor cas formas de ver o mundo que tiña o profesorado, etc. E vos hoxe en día, na maioría dos casos, se un profesor, por exemplo, eu, vos digo, mirad, isto é así, vos copiades, isto é así. A continuación chega outro, dixo el de historia que e non sodes capaces de dicir, bueno, o de historia, que son eu, ten unha visión do mundo así, o de filosofía ten unha visión do mundo así, o de matemáticas ten unha visión do mundo así, e o enriquecimento do que eu lle chamo a cultura e o estudio, en definitiva, é o contraste de opinións. E vos hoxe en día non tendes esa historia. Cando digo vos, me refiro sempre, como hai que facelo, en xeral, non en concreto. Non me estou referindo a ti, nin a ti, nin a ti, nin a ti. Entón, posiblemente eso sexa debido ao que vos decía ao principio, que vos hoxe en día tendes tanto acceso, tantas posibilidades de acceso á información que non empregades ninguna. Non empregades ninguna por unha cousa que eu tamén faría posiblemente, e é que se tes unha información e podes acceder facilmente a ela, porque rapidamente lle das son a tecla e podes entrar en Google, podes entrar en internet e ves inmediatamente, bueno, xo mirarei. En cambio, se ti non tes esa posibilidade, pois no momento en que che aparece, e se tes ganas de aprender aspectos dese tema, vas a profundizar no momento porque sabes que ese libro que tens nese momento, ou ese profesor que tens nese momento, ou esa información en xeral que tens nese momento, non a vas a ter a túa disposición cando pasa o mellor un día xa. E entón iso vai provocando esa pasividade que en xeral vos caracteriza a todos. Non sei se vos respostei a pregunta, pero penso que sí. E, por supoño, vos teredes, espero que alguén me planteixe, pois, unha opinión contraria a miña, porque senón pareces un monólogo e tampouco se trata deso, porque senón sería a demostración de que eu teño razón. Vamos a topar. Id pensando, la siguiente pregunta. Ahora podemos parar.